A Xunta de Galicia está desenvolvendo polas diferentes comarcas da comunidade o Plan Conecta FP Galicia, unha xornada de encontro entre o sector empresarial e o sector da educación para coñecer as potencialidades e necesidades de cada comarca e crear novas formacións profesionais. O que queremos é ter un contacto directo coa realidade productiva, cos sectores empresariales, para poder diseñar a oferta educativa que dé resposta ás demandas de profesionales por parte dos sectores productivos. Estamos facendo encontros a nivel sectorial e tamén a nivel territorial para ver e identificar as demandas de profesionales en cada un dos territorios, neste caso na comarca do Salnés. Para que estas formacións sexan un éxito, a Xunta en colaboración cos sectores realizarán un deseño de ofertas formativas acordes ás características das empresas de cada comarca. Non ten sentido que estemos formando a personas para ser futuros profesionais en áreas onde non van ter acollida. E non ten sentido tamén que as empresas que necesitan profesionais non se involucren na formación desos profesionais, non? Co cual aquí o importante é que as empresas miren cara a formación profesional, teñan confianza na mesma e tamén teñan capacidade para poder diseñar grupos de formación profesional dual. A Consellería de Educación incrementará en 9.500 as prazas de alumnado de formación profesional nos vindeiros 2 anos. Un centro que está chamado a crecer e a acoller novo alumnado é o CIF de Fontecarmoa, espazo no que se realizou a xornada no Salnés. Pensamos que temos capacidade para seguir incrementando alumnos, para incrementar ciclos, e eu fago un chamamento moi especial para que sexamos capaces de facer ciclos de formación profesional dual, onde hai unha interacción directa entre o mundo da empresa e o instituto, o centro educativo, e que os alumnos poidan formarse unha parte no propio instituto e outra parte na empresa, non? Esta educación dual é beneficiosa para ambas partes, xa que o alumnado se forma en empresas que demandan emprego e as compañías obteñen persoal cualificado. Novos ciclos que, por unha parte, sexan unha porta ao emprego para os alumnos, que teñan empregabilidade directa aos alumnos, pero que, por outra parte, tamén de resposta ás necesidades de profesionais por parte das empresas desta comarca e do conxunto de Galicia. O éxito desta formación dual vese na inserción laboral. Os FPs convencionais teñen unha taxa de contratación dun 85%, mentres que nos FPs duais que xa están en marcha a inserción laboral é do 100%.